Gracias, presidente. Bueno, bo día, señor Almuíña. Escasa e limitada comparecencia súa que, como xa se dixo aquí, se remitiu simplemente ao publicado no DOGA. Tristes os momentos nos que as centrais sindicais teñen que negociar entre as migallas e a nada, señor Almuíña, e todo a pesar dese incremento ou dese crecemento do PIB que efectivamente remiten todos os organismos económicos e o propio Consello de Contas e incluso o Consello Económico e Social de Galicia, que indica o incremento da pobreza a pesar do crecemento da macroeconomía. E iso ten moito que ver coa ausencia de recuperación dos dereitos que foron roubados dende o inicio da crise capitalista, señor Almuíña. Claro, ven vostede hoxe a presentar aquí un acordo que, como xa se lle trasladou, deixa en interrogante ou deixa no tinteiro por que vostedes non respetan aos profesionais de carácter eventual e por que, no caso dos laborais e por que no caso dos interinos, esta recuperación de dereitos é simplemente de carácter parcial, señor Almuíña. Por que simplemente se atende a unha porcentaxe dos profesionais? E isto ten moito que ver co descenso de personal de profesionais de carácter fixo con praza en propiedade. Se lle dixo aquí, lle dixemos en moitas comparecencias. O Consello de Contas indica que os índices de temporalidade continúan a ser altos e se incrementan cada ano. No último exercicio analizado, un 37,6% de temporalidade na especializada e un 26,3% de temporalidade na primaria. O Consello de Contas alerta da disminución no último exercicio, de 689 efectivos medios de profesionais de persoal propietario e incremento da eventualidade. Polo tanto, señor Almuíña, é moi doado aceptar ou aprobar ou ofrecer algo que xa tiñan que ter recoñecido fai 9 anos, cando realmente unha grande parte dos profesionais do sistema público non vai a poder acceder a eses dereitos. Estaría ben que vostede trasladara a eses profesionais por que non se lle recoñece o seu traballo, a pesar de que moitos deles levan moitos anos traballando no sistema público de saúde. Evidentemente tamén ten moito que ver con esas taxas de reposición que durante moitos anos diminuíron os profesionais na sanidade pública e aquí hai que facer un alto, e xa se dixo antes. Eu quixera que vostede aproveitase a súa intervención para explicarnos de onde sae o seu cálculo de profesionais no sistema público de saúde. Non sei se vostedes contan os contratos eventuais ou é que vostedes simplemente contan as incorporacións sin contar as xubilacións. Estaría ben que vostede explicase aquí de onde salen esas cifras que non coinciden nin co Consello de Contas, nin co Ministerio de Administracións Públicas, nin co INE, nin con ningún dato público que exista en relación aos profesionais dentro do sistema público de saúde na nosa comunidade autónoma. Por favor, porque nós consideramos que vostedes dan un dato que é auténticamente falso e se está dando unha e outra vez. É a técnica de Goebbels máis que coñecida neste Parlamento. Aproveite hoxe e explíquenos de onde sale esa información. O falábamos noutra comparecencia e nos anteriores plenos. Durante moitos anos vostedes invitaron, obrigaron a xubilarse forzosamente a moitos profesionais médicos. Agora botamos as mans á cabeza coa ausencia de profesionais, sobre todo en pediatría. Vostede podería aproveitar para falar hoxe diso. Pero, sin embargo, se remitiu simplemente a leernos un DOGA. Estaría ben, señor Almuíña, que vostede falara de por que siguen permitindo o incumprimento da Lei 53/1984 que fai referencia ás incompatibilidades dos profesionais públicos no servicio das administracións públicas. Señor Almuíña, chámanos a atención que vayan vostedes a valorar de xeito positivo esa dedicación exclusiva cando realmente é unha obriga. Non é nin que teñan que valoralo nin positiva nin negativamente, que vostedes non deberían estar a permitir ese incumprimento da lei. Chama a atención que ademais o valoren máis nas xefaturas de servicio. Nos vamos a registrar agora unha iniciativa, como vostedes xa sabe, e estaría ben que se pronunciase. O xerente do Servizo Galego de Saúde, o señor Campa, recoñeceu que tiñan expedientes abertos. A tenor dos datos que temos, totalmente insuficientes. Vostedes voltan premialo aquí como se non fora de obrigado cumprimento a lei, e a verdade que chama bastante atención.
Van a premiar vostedes, según dixo e trasladou aquí, ou van a valorar, ao menos, ao traballo dentro das zonas rurais. Curioso premio de consolación despois de expoliar e de acabar con parte dos servizos sanitarios dentro do medio rural no noso país. Acabamos de denuncialo nas últimas semanas dende o noso grupo e é continua a perda de profesionais. As amortizacións afectaron a todo o Servizo Galego de Saúde, pero teñen un efecto demoledor cando estamos falando das zonas rurais e do acceso aos servizos sanitarios. Parece bastante paradóxico que vostede o premie aquí, sin embargo, non haya ningún tipo de atención no que ten que ver coa planificación da saúde. E parece curioso tamén que isto non se acompañe dunha memoria orzamentaria. A min gustaríame, señora Almuíña, que nos dixera cal é a partida que vai figurar no vindeiro orzamento que entrará brevemente, entendemos que un prazo breve, nesta Cámara. Entre outras cosas porque nin tan sequera devolveron vostedes as pagas extra que lle retiraron aos profesionais dende que vostedes entraron no goberno. Non están pagadas todas esas pagas extra. Gustaríanos saber que partida orzamentaria hai dedicada a poder sufragar esas melloras que veñen contidas neste decreto, desta orde da carreira profesional. Sobre todo cando vostedes continúan sin abonarlle os profesionais dos puntos de atención continuada, á nocturnidade e á festividade. Preguntámonos por que non se poden abonar eses elementos e por que vostede ven de presumir algo aquí de algo que non atinxe nin a todos os profesionais do Servizo Galego de Saúde e que descoñecemos se van a ter algunha partida adicada a poder pagala, señora Almuíña. Tamén é bastante curioso que falen no decreto, a verdade é que sí, de motivación dos profesionais. Entendemos e nos defendimos aquí en moitas ocasións a necesidade de formación continua de calidade para evitar evidentemente que os profesionais se vayan para actualizar os coñecementos das e dos profesionais, pero que esta Xunta de Galicia que despreza auténticamente os profesionais fale de motivación é cando menos paradóxico, señor Almuíña, e podería vostede falar hoxe aquí desa sentencia da que se fan eco os medios de comunicación que condena a súa consellería, que condena a vostede polo maltrato aos residentes na provincia de Ourense. Porque claro, para algo vostedes suprimiron as áreas sanitarias. Agora a xente ten que cobrar unha miseria para ir a facer as gardas presenciais. E un varapalo máis que desgraciadamente imos pagar todas e todos nós. Porque todas as sentencias que vostede perden dá a paradoxa que as temos que pagar todas e todos, porque a Consellería de Sanidade é un ente público e o Servizo Galego de Saúde é un ente público, señora Almuíña. Explíquenos. Vostede ven a presumir aquí hoxe da calidade do traballo das e dos profesionais. Por que obrigaban a recorrer 100 kilómetros aos profesionais en 15-20 minutos? Algo que obviamente é totalmente imposible, señora Almuíña. Onde está o respeto aos profesionais? Onde está a calidade asistencial? Onde están os dereitos laborais para os eventuais, para os residentes, para aquelas persoas que aínda non poden acceder a isto que hoxe nos presenta vostede aquí? Eu creo que simplemente esta presentación, señor Almuíña, é un lavado de cara. Intentar dar unha noticia positiva en medio do marasmo de noticias negativas das que vostedes, evidentemente, non só vostedes, afortunadamente, terán que dar contas nesa comisión de investigación. Hai moita dor nos recortes e nas privatizacións dos últimos 9 años, señor Almuíña. Moita dor, porque significaron a perda de dereitos laborais, porque significaron a perda de dereitos no acceso á saúde e, dende logo, hoxe debería vostede facer algo máis aquí, o noso entender, por suposto, que ler a orde que está publicada no DOGA. Estaría ben que falara tamén desa oferta pública de emprego, da ausencia da convocatoria de prazas para moitas categorías e, dende logo, dese desprezo que vostedes fan aos e ás profesionais eventuais. Polo tanto, quédanlle as preguntas sobre a mesa, señora Almuíña, fálenos do orzamento, fálenos dos profesionais eventuais, fálenos de como se vai aplicar esa carreira profesional, fálenos desta sentencia, fálenos do que di o Consello de Contas e, por favor, ilústrenos coa súa intelixencia, dándonos o cálculo de como calculan vostedes os profesionais que actualmente no Servizo Galego de Saúde.